che miradora un oso mar e che enamora Guadarimo a Ferreira e atrae o pico cornería que se empar. Hay pescador que se valor non desemula, o pescador da cabana e da rede, o me da mar, o me da terra e da rula, o me de fote un personaxe dunha vez. Lanchas pequenas, salobres brisas do noso mar, se non te vexo, que veraneo podo gozar. Aires mariños, olor a pinos en conxunción, velas cancións que lle acariñan o corazón. Boa tarde, Foz. Vimos de escoitar o himno a Foz que cantou Felipe Sánchez, que é o director da Escola de Música de Foz, e interpretou a banda de música que dirixe Pablo Peláez Campo. Boa tarde, señor alcalde. Feliz día, Suso Fernández. Feliz día, Xoán Ramón Fernández Pacios. Feliz día a todos os presentes por participar nun acto solemne e entrañable como é este que hoxe se celebra en Foz. É un acto do que eu non coñezo ningunha cuestión previa que se parecera a este acto de hoxe, pero que verdadeiramente fai honra ao que cronista oficial que se despide, fai honra ao cronista oficial que se recibe, pero fai honra sobre todo a un pobo, con himno, a un pobo que ten tantísima forza para estar neste mundo e nestes tempos. Estamos precisamente pois para despedir oficialmente, solo oficialmente, a Suso Fernández como cronista oficial de Foz e para recibir con todas as honras a Xoán Ramón Fernández Pacios. Un cronista habitualmente pois casi se pode entender que é de por vida, pero cando ese cronista consciente razoa que as forzas físicas lle faltan, pois está ben que día un paso atrás en canto a cronista oficial de Foz, deixe ese posto para que outro o tome e siga a facer un labor tan honroso como o que Suso leva facendo antes e despois de ser cronista oficial de Foz. Entón, vimos a facer hoxe pois como unha especie de crónica oficial de amores. Suso que ten demostrado o seu amor por Foz desde hai tantísimos anos e sigue o demostrando, e Fernández Pacios, todo coñecemento, todo amor por Foz e todas ansias de servir a súa terra que toma hoxe o relevo. Pero teñen que falar persoas moi vinculadas directamente con Suso, con Foz, tamén con Xoán Ramón, e en primeiro lugar vamos a pedir que nos acompañe Antón Niñe, profesor, escritor, pero sobre todo un fervoroso focense, amigo de Suso. Suso ten un millón de amigos, por decir unha cifra rotunda. Os amigos de Suso van estendendo
o susismo de Foz por aí adiante e, de feito, eu a través de Suso tiven moitos outros amigos que me chegaron a través del, como Antón Niñe, que vai falar a continuación. Señor alcalde do Concello, membros da Corporación Municipal, dignas autoridades, veciños e amigos, Xoan Ramón, prezados Marita e Suso, fillos e familiares. Antes de comezar, quero dar as grazas á Corporación Municipal e Pilar López, responsable da área de Cultura, por invitarme a falar neste entrañable acto. Para min é un gran honor dirixirme a todos vostedes. Se algún día as autoridades educativas deciden incluir no currículo escolar a materia de persoeiros sobranceiros das nosas vilas e cidades, sen dúbida que no noso pobo non habería ningunha dúbida de que Suso Fernández sería motivo de estudo polo seu amor a Foz e as súas xentes, constatado nos seus escritos en campos diversos: histórico, cultural, social, económico, porque falar de Suso e falar de Foz é todo un. Conservando no meu arquivo artigos, charlas, pregóns, libros de Suso Fernández, quería falarlles sobre nomes propios a través dos seus escritos. Comezarei por seus pais. Eran José Antonio Fernández, o xuez, e María López Becerra, María de Botes. Dos 11 fillos da parella, 8 viviron xuntos, sendo Suso o máis novo. Neste lugar aprendeu a ser persoa onde o traballo, o esforzo, o amor á terra e o respecto ás persoas xogaron un papel fundamental. Marita é a muller que vai ser unha peza básica na súa vida. Se Suso é o patrón do barco, Marita é o timonel, que leva a carga familiar e profesional ao seu destino xunto aos seus fillos, María do Ceo, César, Saleta e Cristal, a lembrada e amada filla ausente. E agora son os netos, Iago, Agua, Laura, Manuel, María, Mauro e Abril, os que reman no barco e tiran de Suso e Marita con agarimo e ledicia. O irmán Benxamín, do Colexio dos Irmáns Maristas da Coruña, home dunha cultura universalista, poeta, escritor, musicólogo, brillante orador e excepcional pedagogo. El foi determinante no meu amor ás letras e a sensibilidade pola historia do meu pobo e das miñas xentes. Con el aprendín a amar e valorar o entorno máis próximo. Palabras de Suso Fernández. Manuel María e Saleta. A amizade de Manuel e Saleta foi un dos máis grandes praceres agasallos que me fixo a vida. Manuel exerceu o magisterio da honestidade, da coherencia, da tolerancia e da xenerosidade. Co seu saber enciclopédico, as longas conversas convertíanse en leccións impartidas dende a modestia, mesmo dende o agarimo e a dozura. Dedicoulle ao noso pobo artigos, pregóns, e nunca negou a súa colaboración. Jorge Víctor Sueiro, prestixioso xornalista e gastrónomo, con tan só 17 anos, nomeoume corresponsal del Ideal Gallego, do que el era redactor. Foi un gran divulgador do noso pobo. Don Xosé Trapero Pardo, mestre de periodistas,
escritor, etnógrafo, cronista oficial de Lugo. Destaco nel a súa humildade, bondade e tolerancia, a súa xenerosidade. É dicir, aquelas condicións que son patrimonio dos grandes homes e mulleres. Mantiven unha agarimosa amizade. El amosoume na nosa relación unha serie de impagables leccións. Xosé Ramón Ónega, licenciado en Dereito, profesor, escritor, gobernador de Civil de Zamora de Vizcaya, director xeral de Política Interior, director da Casa de Galicia de Madrid. Mantiven unha amizade desde o tempo do colexio que, co paso do tempo, se consolidou. Daniel Hortas, xornalista lugués, foi delegado do Faro de Vigo en Lugo e contou coa súa colaboración dende Foz. Este feito vencellou-nos máis no persoal e intensificou o noso mutuo afecto, a tal punto que el presentábame aos seus amigos como o meu irmán de Foz. Xulio Xiz, preto de 40 anos, vencellado a nosa amizade. Xulio, home intelixente, culto, polifacético e hiperactivo, e por enriba de todo, boísima persoa. Sempre disposto a responder que sí. Sergio López Maseda, cunha relación durante máis de medio século, admiramos nel a bonomía, o carácter endexamais anoxado, a vontade de traballo, o entusiasmo co labor profesional. Dinámico, emprendedor sempre activo e compresente. Foi para este cronista un prestixioso e admirado artista e, sobre todo, un amigo inesquecible. Arcadio Mon, cabaleiro sen tacha, amigo entrañable. Trouxo ao noso pobo o interese pola música e inundou as nosas rúas con delicias das notas musicales. Co seu carácter afable, tolerante, modesto e considerado con todos, fixo que de contado se gañara as simpatías e o aprecio das nosas xentes. Concedeume o sublime halago de escribir para min un anaco da súa obra. No acto de investidura como cronista oficial de Foz, Suso dicía: ao longo da miña vida dediquei moitas horas e afáns á ilusión de achegar algo de min á sociedade que me rodea. Multitude de modestos traballos en prensa e radio, en libros e actividades que non se apartaron nunca do eido da cultura e da animación social. Tan só o amor á miña terra e ás miñas xentes foron os impulsores de tal actitude, pois nunca busquei ningún tipo de recompensa. Quedan moitos nomes e datos que engadir. Isto só é un esbozo de persoas que influíron na personalidade de Suso. Dice que quen ten un amigo ten un tesouro. Dou grazas a Deus por contar co tesouro da amizade de Suso, da que me presto e procuro manter con tenrura e agarimo. Xoán Ramón, contas coa miña amizade. Suso e Marita, de vós sempre agradecido. Moitas gracias. Antón Niñe ven de intervir en relación con Suso Fernández
Dixen antes 1 millón de amigos de Suso, ben sei que 1 millón de amigos é o título dunha canción ben xeitosa e que ven a significar que os seus amigos son innumerables e Antón Niñe ven de ocuparse precisamente dos que puidemos chamar máis expresivos ou dos que se fixeron notar máis. Unha das facetas importantes de Suso, aparte da súa expresividade, da súa colaboración nos medios informativos, de ser cronista de Foz antes e despois de ser nomeado, foi a de impulsar a economía de Foz a través das súas industrias, dos seus comercios, dos seus autónomos. E el fundou hai máis de 30 anos a Asociación de Comerciantes Industriais e Autónomos de Foz, ACIA. Sobre esta faceta especialísima vai falar a continuación José Carlos Paleo López, presidente de ACIA, pero que xa hai eses 30 e tantos anos estaba ao lado de Suso cando ACIA naceu. Moi boas tardes a todos, señor alcalde, señor cronista, corporación, autoridades. Hoxe é un día especial, é un honor estar aquí, en representación do tecido empresarial, unha páxina da historia de Foz. Falar unhas pequenas verbas sobre o noso Suso, o primeiro presidente, cronista oficial de Foz. Foi en 1987 cando Suso do Bahía decide convocar a todos os comerciantes da vila a unha reunión para abordar unha situación de parálise comercial como había en aquel momento. Desa reunión sale unha xestora da cal me sinto orgulloso de participar. Formalizouse oficialmente no ano 1988 a ACIA local. Desde ese momento, e como primeiro tesorero da ACIA, empezamos a andaina da promoción comercial e turística da vila. O dinamismo e carácter que Suso aplica á ACIA son unha filosofía de funcionamento baseada na responsabilidade, respeto, liberdade de opinión, de actuación, colaboración, lealtade, sensibilidade e compañerismo, que buscan uns obxectivos moi claros: dinamizar o comercio e dar a coñecer o noso pobo, facer unha vila turística e poñer en valor os nosos atractivos naturais. Con esas premisas se organizan actividades promocionais, comerciais e a búsqueda da visibilidade do noso concello. Asistencia a feiras por distintas cidades estratégicas, polo Bierzo, Valladolid, Madrid, e facendo un especial interés en Asturias, Mieres, Cuenca Minera e País Vasco, sin olvidarnos da nosa provincia e os concellos veciños. Aposta en valor de bens naturais que necesitaban arranxos e proxectos de futuro. A Frouseira, o Castro de Fazouro, a Basílica, a Retoral de San Martiño, o Pico da Lebre e o inicio de rutas turísticas guiadas ou señalizadas. Foron moitas as iniciativas levadas a cabo que por primeira vez se puxeron en marcha durante os 16 anos que estuvo Suso de presidente e en colaboración tamén cos seguintes presidentes. Fixéronse dípticos, vídeos, guías turísticas, libros, reportaxes en televisión e prensa nacional. Hai que recordar que estábamos en 1988-1991. En eses momentos non tiñamos un clic para chegar como a hoxe a xente. Sería a base de kilómetros, teléfono, amigos, con recursos ou xustos ou máis ben escasos en aqueles momentos. Tivemos reunións en Madrid con periodistas de renombre nacional, presentacións de vídeos, guías e libros na Casa de Galicia en Madrid. Tamén participou coa ACIA xa máis tarde na primeira festa normanda, co que tuvemos o orgullo de que fose o primer pregoneiro da festa normanda.
coincidencias ou a vida mesma, hoxe recordamos aquí unha páxina da historia local de 1993. O día 28 de outubro fai eses anos. Suso, presidente da ACE local en aquel momento, participaba nunha mesa redonda sobre turismo, unha de tantas moitas que leva loitado. Estábamos dentro das primeiras xornadas da historia da Mariña lucense, que se celebraban e se organizaban en Foz en aquel momento. E Xosé Ramón Fernández Pacios, xunto con Pilar López, presentaban o libro da recuperación da memoria histórica de Foz. É unha curiosidade que alma alegro que hoxe exista. Aproveito esta ocasión para felicitar a Xosé Ramón polo seu nomeamento, que seguro que teremos un gran cronista en Oraboa. Estes son uns poucos exemplos que desde a Foz e a Administración local compartimos con Suso, porque falar de Suso do Bahía é falar de Foz. É un honor poder dicirlo desde este estrado. Compartilo mellor. Unha gran aperta, amigo, un maestro. Por pura lógica estamos centrando en Foz a celebración, en dúas persoas especialmente, pero temos que recoller tamén a presencia de tres mulleres que representan a tres institucións que quixeron estar hoxe aquí presentes. E entón, acompáñanos María Isabel Rodríguez López, que é a delegada do Goberno en Lugo. E acompáñanos tamén María Loureiro, alcaldesa de Viveiro, que representa a Deputación Provincial de Lugo. E a María José Gómez Rodríguez, alcaldesa de Guntín, xefa provincial de Cultura da Xunta de Galicia en Lugo. As tres representan as súas institucións nun acto tan emblemático e importante como este que hoxe en Foz se celebra. E ora recibimos a un home especial pola súa actividade, polo seu talante, polo seu ser, que se chama Francisco Piñeiro. Sei que non debo eu ser quen vos diga a todos os presentes que significa Francisco Piñeiro para a cultura da Mariña lucense, pero sei que está aquí por ser amigo de Suso de Foz, por ter coordinado aquel libro Entre Amigos, maravilloso libro donde 113 amigos de Suso expresamos o que sentíamos por este home tan senlleiro. Pero Paco Piñeiro é moito máis. Perdoade que diga unha cita persoal. Lara Méndez, conocida de todos vós, un día presentoume en Lugo e querendo facerme unha honra, díxome: é o noso Francisco Piñeiro de Lugo. E eu acepteino como o mellor agasallo que se me podía facer. O verdadeiro Francisco Piñeiro fala a continuación. Boas tardes a todos. Realmente, despois de presentacións como esta, un ten que estar emocionado. Non se extrañen que un chegue a temblar, non de medo, pero si a repasar e a recoller a historia do pasado, cando os de Mondoñedo viñamos a Foz e nada máis que chegar, quedábamos perdidamente enamorados. Voulles falar da emoción que teño neste momento, que ben quixera eu poder contala nun par de minutos. Esta é unha emoción que me embarga e que me asfixia as palabras coas que pretendo aplaudir e agradecer ante todos vós a celebración deste acto de conexión entre os dous primeiros cronistas de Foz. Un acto exemplar, modélico, na práctica da convivencia cidadá, un acto natural forzado pola edade e as circunstancias personales, é un acto singular pola conxunción da veciñanza coas autoridades, honrando e valorando o traballo dos cronistas,
pois eles, co seu esforzo altruísta e co seu talento, guardarán nos arquivos do tempo testemunhas da maioría dos eventos da comunidade, conseguindo así realizar un grandioso milagre, que a historia de Foz se manteña viva e o lume dos recordos nunca xamais se apague. Parabéns para toda a Corporación Municipal presidida polo señor alcalde por acadar acordos unánimes. Don Jesús Fernández López e don Xoán Ramón Fernández Pacios foron e serán persoas comprometidas, dispostas a sementar con orgullo ante o mundo os aconteceres da súa vila. Os dous comenzaron por libre, loitando para que a cultura deixe de andar á deriva. Os dous saben que as areas solitarias non fan praia. Por iso soñan con tender mans día a día, xesto que garante e convida a tecer entre todos unha valiosa memoria colectiva. Suso Fernández, desde o ano 2001 hasta o ano 2019, modelou e deulle forma a imaxen e contidos ao primeiro cronista de Foz. 18 anos de traballo que hoxe recibe como dote Xoán Ramón Fernández Pacios, historiador intelixente e experimentado, capaz de conectar futuro, presente e pasado, liberando, en certa medida, dunha carga a Suso Fernández, o noso patriarca. E digo noso, porque a autoridade moral de Suso, tal fose unha pombiña mensaxeira, sobrepasa os límites do seu Foz natal, voando por riba das fronteiras, tende sempre a súa man ata convertirse en bandeira universal, que retorna ás súas ribeiras ateigadas das sementes de cultura, do progreso e da paz. Soños de Suso para compartir coas súas xentes, coa súa terra e co seu mar. As augas do mar de Foz, do mar verde de Cunqueiro, ensinaronlle a Suso a falar de fronte, sin dengues e sin medo, a non escoller coa pluma o peixe grande do pequeno. Aínda que xa supoñía que a súa forma de ser sinceiro, o seu escribir sin doces afagos, capaz de baixar do ceo hasta aqueles que cometeron pecados, por veces lle traería pasar as forcas caudinas entre amargos agasallos, telarañas esquecidas polas moitas mostras de afecto, parabéns e boa estima que sempre animaron a Suso para que siga e escriba. Os abundantes froitos de máis de 50 anos de exercicio literario, a memoria escrita de Foz e da Mariña, o pensar, o sentir e o dicir deste ilustre focego recoñecido como cronista no ano 2001, non podían seguir esparexidos no tempo en revistas, folletos e xornais. Por eso voltaron como fillos agradecidos aos brazos de seu pai, que nunha aperta de agarimo compuxo con eles varios libros, Miscelánea Focense, Cartafol de Foz, e outros tesouros que sirven de exemplo da homenaxe que Suso fai ás visitantes e veciños, comenzando polos seus pais, María López Becerra e José Antonio Fernández, con todos os seus irmáns, ben no ceo, ben na terra, orgullosos todos da historia familiar. Tras deles, sin máis protocolo que a mesma historia vai desgrañando, cos seus aconteceres atoparemos benfeitores para institucións de beneficencia e para a vecinancia de incalculable valor social, músicos e poetas enamorados do mar de Foz, amigos de todas partes que, gracias a Suso e a Sala Bahía, expresaron con arte sentimentos do seu corazón, igual que o facían as cuadrillas de mariñeiros que noutros tempos enchían as tabernas de añoradas cancións. Quen non se lembra dos portos irmáns de Bermeo, de Motrico, de Ondarroa e de Laredo, dos asteleiros dos Nécega que daquela botaron o pesqueiro de madeira máis grande do mundo, ou do Hércules de Foz, do fútbol do Campo de Ramos, das Peixeiras, ou do Xico, o Anxo do Mar, e de moitos máis. Focegos, mariñáns, mindonienses, galegos, españois ou estranxeiros, todos unidos pola amizade de Suso de Foz, remaron con ilusión e entrega, erguendo a bandeira de amor a esta terra focega. Gracias, Suso. Contigo aprendemos que xuntos podemos soñar, e porque te queremos, xuntos tamén sempre diremos nunha sola voz que viva Suso de Foz.
corresponde agora falar, digamos, ainda máis directamente de Suso de Foz. E por ser home de radio, moitas veces os títulos das cancións marcanme puntos de referencia e xa é a terceira vez que menciono 1 millón de amigos. Pero é que eu a Suso conocino na radio, a través da radio, e para min é un home especialmente de radio, ademais de todo o demais. 1968, en concreto, outubro do 67, empezou a funcionar en Lugo na emisora de Radio Popular. Hasta entonces a radio, digamos que era unha cousa quieta, estática, pois conforme os tempos que vivíamos ao finais dos anos 60. E naceu unha emisora de radio nova na que prácticamente todos os participantes tiñamos alrededor de 20 anos. Ou sea, iso quere decir que 50 anos despois temos 70 e tantos, e algúns seguimos, digamos, en activo de alguna maneira, pero todos temos a querencia por aquela magnífica emisora de radio que empezaba. Hasta entonces as emisoras de radio tiñan por obligación legal, pero tamén por querencia o aspecto local exclusivamente, pero esta tiña vocación provincial. E empezou a facer un informativo provincial con crónicas vivas de cada punto importante da provincia. E foron escollendo o millorciño que había en Viveiro Pablo Mateos Chao, en Ribadeo Juan de Caridad, en Chantada Ángel, o magnífico pintor, en Becerreá Elena Villar Janeiro, a prestixiosa poeta, e en Foz Suso Fernández. En Foz Suso Fernández, que xa entonces, ano 1968, fai 53 anos, sonaba como namorado de Foz, pero entendido de Foz. E aí aprendemos moitas cousas, todos sobre Foz, sobre aquelas crónicas vivas, magníficas, que nos falaban do clima, das excelencias de fermosura. Hai unha cuestión perfecta que pode referirse a este tema. Bernardo Penabade, profesor do Instituto de Burela, que comentou no libro que antes mencionei, que coordinou Francisco Piñeiro, ven a escribir aquelas voces pola radio. Era, non sei que ano, pero sei que un rapaz das ribeiras do Sor que salía a lindar as vacas, era el, escoitaba pola radio unha crónica de Foz onde un señor dunha voz profunda contaba as excelencias daquela terra. Pasaron moitísimos anos e resulta que unha vez oigo esa voz e sabía que era esa voz do señor da radio, era a voz de Suso Fernández, o señor da radio para Pepe Penabade. Pero eso, historias como esta pódense contar a milleiros. Desde entonces, eu conocín a Foz, especialmente a través de dúas persoas, a través de Luís Cordeiro, co que traballei, e a través de Suso Fernández, co que entablamos unha relación a veces esporádica, pero sempre fonda, hasta chegar a este momento. E en este momento estoume lembrando que cada Nadal Suso enviábanos aos amigos, especialmente aos amigos de fora, unha foto onde estaban el, Marita, os seus fillos e compañeiros e os netos. Decía, Suso, Marita e a tripulación. Eu alegrome moito de ter unha boa representación da tripulación aquí presente e que Suso reciba este homenaxe. Un home da radio, pero de tan copioso traballo, de tan abundante presencia, que verdadeiramente foi embaixador de Foz en lugares que é difícil de imaginar, porque desde Lugo temos a perspectiva de Foz, digamos, cercana, pero non só chegou a Lugo, senón que chegou a Madrid e a outros moitos sitios. De feito, recibín unha fotografía de hai moito tempo dunha reunión que se celebrou en Lugo, donde Xosé Manuel Otero Novas, lucense, pero de aquel momento era ministro de Educación, donde estaba Suso do Bahía, e non recordo o nome, do Hotel Leitón, que estaban xestionando que Foz tuvese un instituto.
E ese instituto para o que Suso Fernández, con outra moita xente, xestionaran xa a consecución dos terreos para poder construílo. En fin, este sería un fío polo que poderíamos tirar e aparecería a historia recente de Foz, na que Suso, por activa sempre, ten participado en todos os aspectos. E quero rematar xa, porque podería estar día e noite falando de Suso, sempre de xeito louvatorio, porque verdadeiramente sei que en Foz non fai falta contalo, pero eu si necesito decilo para ser coherente coa necesidade da verdade. Solo unha cuestión para rematar. Antoniñe mencionou a José Manuel Ónega, que faleceu fai moi pouco tempo, que participa no libro xa citado de Piñeiro, de Francisco Piñeiro, e Ónega dice: o Concello de Foz, cando se lle dedica unha calle a Suso Fernández, vai ter un problema, porque algúns dirán que queren poñerlle solo a calle de Suso, e valdrá. Outros dirán que a calle de Suso Fernández, moi ben, a Suso Fernández, e outros intervirán dicindo, home, Suso do Bahía. Dice, pero eu entendo que de todas maneiras nunca faltará alguén que diga de paso, e por que non lle poñedes a rúa de Suso o Bo? Pois non digo máis. Imos ver agora un cúmulo de imaxes e sons. E en imaxe, Suso Fernández, a súa vida, a súa xente, ou sea, Suso Fernández e Foz. Aquela fría mañá de inverno do ano 1944 non podía sospeitar, mal pocado, que este lugar ia estar tan vencellado á miña vida, nin que ia a ser o marco de tantas vivencias, nin moito menos que algún día acollese este acto que tanto me honra. Encontrámonos hoxe na Casa da Cultura Poeta Manuel María, lugar emblemático para a historia da cultura de Foz, e lugar tamén moi significativo para a vida do noso cronista oficial, Suso Fernández, Suso do Bahía. Aquí foi onde empezou a estudiar no Colexio do Sagrado Corazón e aquí tamén estudou a súa señora, Marita, no Colexio do Pilar. Foz tenlle moito que agradecer a Suso polas iniciativas a nivel deportivo, a nivel cultural, a nivel asociativo e a nivel profesional. Por eso, creemos que Suso é unha figura tan importante na historia do noso concello. Ola, Suso, ante esta homenaxe teño o placer de transmitirche os parabéns en nome propio e desta asociación, o Radioclub Costa Lugo, que se honra en contar coa túa pertenencia desde o mismo día da súa fundación, fai 38 anos. Tamén quero expresarche o meu agradecemento personal polo valioso apoio que sempre, de maneira incondicional, aportaches a todas aquelas iniciativas e actividades ás que
tuve a sorte de contar coa túa compañía. Permíteme que che mostre unha xoia do noso pasado común. Radio Foz dos anos 60, a primeira emisora de Foz na que tú e máis eu iniciamos os primeiros pasos radiofónicos que hoxe forman parte da nosa nostalgia. Amigo Suso, con todo o agarismo, moitas gracias e parabéns. Aló por o ano 1978 agromaron en Galicia distintas asociacións micolóxicas e aquí non podía ser de outra maneira. Un grupo de entusiastas puñestes en marcha, promovidas por Constantino Mariño, a Asociación Micolóxica Os Bolouros. A parte de coñecementos, facía falta ilusión, ganas de traballar e máis cousas. Ilusión e ganas de traballar, afán de divulgación, amor por a cultura. De iso é difícil que alguén te poida gañar, Suso Fernández, Suso do Bahía. O bon de todo isto que o teu legado vai continuar. As novas xeracións Bahía continúan vencelladas coa Asociación Micolóxica dos Bolouros. E pola miña parte, polo que me toca, pois quería agradecer toda a túa dedicación, a promoción, a divulgación, o teu amor por a cultura ao longo de todos estes anos. Suso é unha persona comprometida co pobo de Foz. Durante toda a súa vida formou parte das iniciativas máis importantes do noso pobo. Desde 1986 e hasta 1990 presideu a directiva do Club Náutico de Foz, da cual eu me sinto orgulloso de haber formado parte. Durante este período realizáronse actividades importantes como foi a creación do Rompeolas, a reforma e creación do Bar Ambigú, reforma do local social, e, sobre todo, recuperouse o que era a travesía das piraguas á ría de Foz, entre outros moitos actividades como foron teatros, concursos, etc. Hoxe Suso destaca como socio de honor do noso club. Como presidente do Club Náutico de Foz e como focense, solo poido agradecerlle a súa colaboración. Moitas gracias, Suso, e enhoraboa. Querido Suso, dende a Coral Polifónica de Foz queremos sumarnos a este merecido recoñecemento. Non hai actividade a prol do pobo de Foz na que non teñas participado de un xeito ou doutro, pero sempre estabas aí. Con respecto a Coral, tú sempre estuveches nela, desde fundador, como directivo, como coralista, sobre todo como compañeiro. E desde que deixaches de participar activamente, fuche o noso máis fiel seguidor. Por todo eso, o noso recoñecemento, o noso agradecemento e, sobre todo, o noso cariño. Unha aperta. A categoría humana e o intelecto e o compromiso de Suso non ten parangón. De todas formas, eu quero resaltar aquí o tema da Federación de Empresarios da Mariña Lucense, FENLU, foi creada, cofundador con el, donde efectivamente demostrou o interés que tiña Suso en relanzar a Mariña en todos os eidos, en todo o tal. Tanto é así que nos levou a certos enfrentamentos, incluso cos políticos, pero conseguimos que efectivamente algunhas cousas fosen realidade. Podo falar que fomos os primeiros en ir a Fitur para darlle un enfoque ao que é o turismo, non solamente do pobo de Foz, que é onde tal, senón da Mariña concreta. Que vou falar de Suso? Non teño tempo para falar de Suso, por lo tanto, o único que desexo é moita felicidade, moitos anos máis de vida, e deixa un nivel moi alto, e espero que, efectivamente, as novas xeracións o comprendan e o vexan ben. Bueno, falar de Suso en galego é falar dun fundador de primeiro orden. Eu digo que é o mellor embajador que tuvo Finca Galega.
Suso deu o nombre á finca e deu o nombre á asociación. E creo que Galea sempre vai ter presente cara ao futuro e ao pasado. Suso foi unha persona que desinteresadamente volcouse entón aquí trouxe os mellores personaxes de periodismo, da política, de todo. Por lo tanto, é un orgullo para Galea facer calquera cousa por Suso, porque non facer calquera cousa, facer o que máis merece aínda que se lle faiga. Suso Fernández é unha personalidade culturalmente completa. Xornalista, escritor, editor, libreiro e dinamizador cultural. Eu destacaría dele o seu papel chave na recuperación da historia de Foz. Cando Suso publicou o seu primeiro libro sobre San Martín de Mondoñedo, á volta de 1975, a biografía sobre o noso pasado era prácticamente nula e foron as súas investigacións as que nos descubriron múltiples aspectos descoñecidos da historia focera. Neste sentido, merecen destaque os seus traballos sobre a prensa local, comenzando polo Guau Guau e os seus admirados Noriega Varela e Vilar Ponte, seguindo polo Despertar e continuando pola Rapadoira, da que foi protagonista principal e cronista. A carón das súas importantes investigacións, significouse como divulgador do noso pasado, promovendo iniciativas culturais nese campo e apoiando outras como as Xornadas de Historia de Foz. Precisamente, no nome da entidade organizadora das xornadas, que o vindeiro ano celebrarán a súa 25 edición, queremos darlle as grazas polo seu traballo. Sabio a pomba do arco, sabio Suso e agora sabedelo vós, que sen o seu apoio nunca se terían celebrado. A relación miña con Suso do Bahía de Foz é un pouco personal e simplemente emocionante. En persona conocino nesta casa. Veu entregar o premio do Grelo de Amigos de Galicia, do que ele era representante, o premio literario que concederan á miña filla. E cando marchou, a filla díxome se ese home se era el capitán de barco. Eu collín aquelas palabras e escribín un artículo que se titula Capitán e retratista, dedicado a Suso, no que ao final de todo dicía que xa era hora de que en Galicia se honrase ás persoas na plenitude da vida. Ese artigo puderon a ben lelo e aceptalo xente de Foz que acercaronse un día a esta casa pedíndome por favor que fixera todos os pormenores para dedicarlle un título de fillo predilecto de Foz. Suso é un enorme amigo, un mecenas que foi capaz de estender a súa man por toda Galicia e parte do estranxeiro para que fagamos de Foz a terra máis querida por el. Amigo Suso, aquí estou, non debía faltar e non falto, para acompañarte nestas datas importantes para ti, importantes para nós, pero porque te deixamos de ter máis tan preto como tivemos tanto tempo. Dicir Suso do Bahía é como dicir Foz, é como dicir as súas xentes, o seu mar, os seus mariñeiros, o traballo cotiá, a anécdota, o verbo fácil, a fala contigo tan entrañable, a túa sabiduría, a túa sapiencia, que hai que dicilo, o teu coñecemento de tantas e tantas historias e tantos contos que me levas contado a min e supoño que a outros moito, moito máis que a min. Eu lembrareite sempre como un estupendo cronista, como un mellor amigo e, sobre todo, cun home que sempre daba gusto escoitar pola túa sabiduría e pola túa boa amistade. Moitísimas grazas por todo. Vou poñer ao mar por testigo do que vou decir.
E vou decir que Suso de Foz, Suso do Bahía, non solamente é un cabaleiro do mariscal Pardo de Cela, é o home comprometido con esa Galicia que tanto cantou o amigo seu poeta chairego Manuel María, a terra, o mar e o vento. Suso do Bahía é un home que fixo moitísimo por a diócesis de Britonia, esa que ten a basílica al sur de Europa máis antigua, na sede de San Martiño. Pero tamén falar de Suso é falar un home que sempre estaba disposto a traballar por o noso, por esa bella e gran muller que é a cultura. E algo moi importante, e con isto remato, estou seguro que o domingo, cando estén facendo o cambio de cronista da vila mariñeira de Foz, as campanas de Mondoñedo, a Paula e a Ronda van tocar a Garimosa, seguramente con aquela cousa que lle escribió outro noso amigo noso e aventado como Suso, Arcadio Mon. E quédame solo decir, querido Suso, que teñas 1000 primaveras máis. Bueno, falar de Suso é falar de unha persoa boa e xenerosa, un amigo. Sempre o admirei pola súa creatividade e por adiantarse ao seu tempo. Foi un das primeiras librerías que houbo en Galicia e das primeiras, desde logo, da Mariña, en un momento en que apenas se vendían libros. Tamén foi un dos primeiros en crear espazos para a creación, no sentido de que, xunto con outros amigos, creou o colectivo Feitizo, que foron os que promoveron as primeiras exposicións a nivel Mariña, non só a nivel de Foz. Outro tipo de actividades de carácter social importantísimas foi, por exemplo, a creación ou a propiciar a creación dun equipo feminino de fútbol. E tamén no eido turístico, bueno, pois de todos é coñecido a creación da ruta Pardo de Cela. Esa capacidade de ver que a Mariña aínda que vender en conxunto, non únicamente un pobo, algo que aínda costa traballo entender hoxe, non? Suso é un dos meus mellores amigos e estou encantado de poder coñecelo e de gozar da súa amistade e da súa compañía. Unha aperta moi grande, Suso. Bueno, que vou dicir eu de Suso do Bahía? Cando eu vim para Foz fai 51 anos de Ribadeo, vim traballar a Correos, pois unha das primeiras persoas que encontrei foi a Suso do Bahía, que era en aquel momento era o presidente do Feitizo. E ali, no seu local, no local do Feitizo, fixen a miña primeira exposición de dibuxos. Desde aquel momento fixémonos grandes amigos, pero moi amigos, Quizás señan un dos mellores amigos que teño. Non, quizás non, é un dos mellores amigos que teño. Pa Foz, Suso foi a alma, porque xa empezou daquela a promocionar Foz, en todos os sentidos, no sentido artístico. Non teño máis que aí un agradecimiento para Suso, espero que teña na tertulia nosa muchísimo tempo máis, e poidamos disfrutar de Suso, que é unha persona estupenda. Falar de Suso na investigación histórica do Concello de Foz é falar de entrega, falar de cariño e amor polo seu pobo, mas tamén é falar dun camiño marcado, un camiño que nos foi marcando para os que despois seguimos ese trazado que nos guiou. El foi capaz de estudar, de documentar un Foz nun momento onde os recursos eran bastante precarios, onde non era accesible a entrada nos arquivos, onde os arquivos estaban lonxe. E agora correspóndenos a nós, os que tomamos o relevo da investigación histórica de Foz, continuar o camiño que el nos marcou. Continuar o camiño que el nos marcou con todo o amor e con todo o cariño que sentimos por este pobo, de igual maneira que sentimos polo noso cronista, que sempre será Suso do Bahía. Foz, ben queridos amigos, é un pobo que dispón dos compoñentes precisos para forxarse un espléndido porvir. A súa situación privilexiada no corazón da Mariña, segundo frase que acuñamos na Asociación de Comerciantes, a súa topografía que permite unha expansión extensa e armónica, a riqueza do seu medio rural, o mar, razón de ser de idiosincrasia focega, que na súa faceta de veraneo está a ser
acaso o primeiro alicerce da súa economía, o entorno paisaxístico, histórico-cultural, etc., son todos eles valores que deberán desenvolverse con intelixencia, esforzo e visión de futuro, para que Foz siga a ser un lugar punteiro entre os que o son na nosa bisbarra. Algún día, cronistas en tempos vindeiros así o proclamarán, porque, amigos, unha parte das páxinas que mañá serán historia, estamos a escribilas hoxe entre todos. É certo que ao longo da miña vida dediquei moitas horas e afáns á ilusión de achegar algo de min á sociedade que me rodea. Multitude de modestos traballos en prensa e radio, en libros e actividades que non se apartaron nunca do eido da cultura e da animación social. Tan só o meu amor á miña terra e as miñas xentes foron os impulsores de tal actitude, pois nunca busquei ningún tipo de recompensas, nin as utilicei como pretendido trampolín cara a ningunha meta oculta. Nunca soupen disimular. Moitas gracias a todos. Estou emocionado. Foi un resumen audiovisual de emocións e de afectos, un resumen de vida tamén que suscribiron determinados amigos de Suso, pero que podería suscribir toda a poboación do Concello de Foz, como agora vai poñer de manifesto o seu alcalde Francisco Cajoto Caserío, que rubrica calquer cousa que aquí poidamos decir. Que difícil despois falar despois dun vídeo tan emocionante que nos pon os pelos de punta. Gracias, Suso, por todo o que nos deches, o que nos estás a dar. Boa tarde a todas e a todos. É unha honra acollelos en Foz, nesta Sala Bahía. Sala Bahía, o nome diceo todo. Que tantas festas gardou e que agora é escenario deste solemne acto de homenaxe e de renovación tamén. Un acto que trata, ao fin e ao cabo, o máis grande que debe coidar e conservar un pobo que é a súa historia. Desde logo, dar a máis calurosa das benvidas á señora subdelegada do Goberno, María Isabel, moitas gracias por acompañarnos, señora xefa territorial da Área de Cultura de Lugo, María José Gómez Rodríguez, señora deputada provincial e alcaldesa de Ibeiro, dona María Loureiro, está o anterior alcalde de Foz tamén con nós, Pepe Rivera, Javier, as miñas espaldas, todas o resto das autoridades, compañeiros membros da Corporación Municipal, Xulio Siz, Paco Piñeiro, todos os que participastes falando e poñendo a voz a este acto tan emotivo e tamén no vídeo, aos que nos estades a ver desde a casa, que tamén a través desa ventana, nuns tempos difíciles, a través da canle de YouTube, gracias por acompañarnos e, por suposto, grazas ao ben querido Suso Fernández, cronista do Concello de Foz desde o ano 2001, e ao noso novo primeiro oficial tamén, que ten a enorme responsabilidade de custodiar e seguir enchendo o caderno de bitácora da nosa vila, do noso Concello. Xoan Ramón Fernández Pacios. Moitas gracias. Dicir que estou especialmente feliz por como se está desenrolando o acto, coas complicacións derivadas dos momentos que nos tocou vivir, pero tamén feliz por como o pobo de Foz, o conxunto de veciños
que honrosamente represento saben valorar o seu pasado. E o pasado non é algo arcaico, o pasado defínenos. Explica o presente e condiciona o futuro. É obrigado coñecer a historia para non repetir erros, para saber cal é a nosa dirección e tamén o noso destino. E o de Foz é un futuro prometedor, ben favorable, pero temos que axudarlle, construílo entre todos. Aí están os nosos guías, para corrixirnos sobre a base do que xa aconteceu. E un guía máis que prolífico foi Suso Fernández, que xa era de facto cronista antes do seu nomeamento no ano 2001. Un Suso que é referencia e hacia o que todos miramos cando collemos o primeiro estudo monográfico que se fixo da nosa Basílica de San Martiño, xoia do románico, ou calquera dos 4 libros que falan con agarimo e gran responsabilidade da verba de 3 letras máis pronunciadas por Suso, Foz. Non é fácil ser profeta na propia terra, non é fácil, e Suso conseguiuno por algo será. A ledicia, desde logo, é completa cando vexo ao meu carón a Xoán Ramón Fernández Pacios, que como bo relevista continuou e ampliou o estudo da Basílica de San Martiño a toda unha ruta de peregrinación, o Camiño do Mar, e que tamén toma o testigo de Suso como cronista oficial de Foz neste acto, será nun Sintres. Déixame, Xoán Ramón, que non só recoñeza a túa valía, senón tamén o esforzo, o tesón e o cariño con que buceas en arquivos, en casas históricas, en contos e lendas da nosa xente para buscar a verdade e poñela en valor. É un privilexio que temos os focegos. E un acto como este serve en escasa cuantía para devolvervos algo de todo o que nos dades. Non deixa de ser unha sorte para Foz que uns fillos de Foz acoiden tanto e loiten tanto por ela. Como máximo representante de Foz, permitídeme de novo que en nome de todas as veciñas e veciños vos dea as gracias. Gracias que fago extensivas a todos os que facedes posible este acto que quedará na memoria de todos. Gracias Piri, técnico de Cultura e aos traballadores municipais que fora da súa xornada laboral estiveron traballando para que isto fora posible. Gracias á banda de música de Foz e ao seu director Pablo Peláez, tanto por hoxe como por tantos días que nos acompañades, conservando tamén un importante legado da nosa historia, o patrimonio inmaterial da música e do noso ben querido tamén Arcadio Mon. Gracias tamén a Felipe Sánchez, director da Escola Música Municipal de Foz, que pon a voz e lírica a estas interpretacións. Gracias a Xulio Xiz, gran amigo de Suso, excelente comunicador, estánoslo demostrando unha vez máis, e que de forma desinteresada realizou os magníficos textos da exposición a Suso Fernández, e aproveito para convidarvos que se inaugura o vindeiro xoves 15 de xullo ás 18 horas no CENIMA. Gracias tamén a todos os que se intervistes de novo, Paco Piñeiro, Antón, tamén ao señor presidente da ACIA que puxo esas verbas sobre o pasado, tamén comercial e como se pon en valor todo un tecido productivo nunha comarca. Gracias a Antonio Giz, que se encargou da coordinación, da realización da exposición e dos folletos que se realizaron. Gracias de novo, gracias a todos os que falaron, gracias Suso, gracias Xoán Ramón, gracias de verdade, de todo o corazón do pobo de Foz. Estamos e seguimos estando en deuda con vos. Moitas gracias. Ahora, si todo este acto pretende ser, hasta este momento, un agasallo para Suso e a súa familia, chega un momento tamén do agasallo físico e é a entrega que vai facer o alcalde Fran Cajoto dunha peza creada por Daniel Río Rubal, máis coñecido como Caxigueiro, dedicada a Suso Fernández.
e sabendo o esencial papel de Marita na vida de Suso, na vida da familia, tamén o alcalde lle vai facer entrega dun agasallo floral a quen tanto fixo tamén por Foz. E ora, dentro dun anaco, vai a volver a banda de música de Foz, que dirixe Pablo Peláez Campo, e que vai a interpretar a Muiñeira do Xesús, dirixida precisamente a Suso de Foz, Suso do Bahía, por Arcadio Mon, xa aquí mencionado como alma de boa parte da música de Foz. Soará, pois, a Muiñeira do Xesús pola banda de música de Foz que dirixe Pablo Peláez Campo.
E agora, como proba de que o que se supoñen rígidas cuestións oficiales ou administrativas se poden acomodar ás circunstancias de lugar, pero sobre todo das persoas, vamos a ser testemunhas da celebración dun original e fermoso pleno municipal de Foz, no que ten intervención como secretaria doña María Luz Balsa Rábade. Bueno, vamos a dar comezo á parte máis institucional, que este pleno extraordinario ten a palabra a secretaria María Luz Balsa Rábade. Pois como único punto da orde do día deste pleno temos a aprobación do ditame da Comisión de Asuntos Preparatorios do Pleno para o nomeamento de Juan Ramón Fernández Pacios como cronista oficial do Concello de Foz por mor da renuncia de don Jesús Fernández López. Gracias, secretaria. Paso a ler a proposta de alcaldía para o nomeamento de Juan Ramón Fernández Pacios como cronista oficial do Concello de Foz por mor da renuncia de don Jesús Fernández López. Visto o escrito presentado por don Jesús Fernández López, cronista oficial do Concello de Foz, dende o seu nomeamento polo Pleno Municipal de data 28 de decembro de 2001 no Rexistro Xeral deste Concello, o día 28 de outubro de 2019, Rexistro de entrada número 2019-4520, no que manifesta a súa renuncia a dito título por problemas de saúde debido á idade. Tendo en conta o regulamento da institución de cronista oficial do Concello de Foz, aprobado polo Pleno de data 28 de decembro de 2001. Visto o informe emitido pola técnico de Cultura do Concello de Foz en data 1 de xullo de 2021, obrante no expediente, no que expón a traxectoria persoal e profesional de don Juan Ramón Fernández Pacios como candidato a ser nomeado cronista oficial do Concello de Foz. Visto canto antecede, esta alcaldía propón ao Concello Pleno, previo ditame da Comisión Informativa de Asuntos Preparatorios de Pleno, a adopción do seguinte acordo. Propoñer, dada a súa traxectoria persoal e profesional, así como a súa acreditada labor no eido da investigación, estudo e divulgación da historia do Concello de Foz, a don Juan Ramón Fernández Pacios como cronista oficial do Concello de Foz. E canto teño ben propoñer ao Pleno da Corporación. Non obstante, este acordará o que estime pertinente. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular, Javier Jorge Castiñeira. Gracias, señor alcalde. Benvidos a todos a este pleno máis que extraordinario, diría eu, a todos os concelleiros, pois entendo que é un verdadeiro honor estar hoxe aquí neste pleno extraordinario. Falábase dos grandísimos amigos que ten Suso do Bahía. Un deles, falabas aquí, pois era Manuel María, non? Manuel María, que era un amante de Foz, pero un gran amigo de Suso. E Manuel María decía de Galicia, ademais esta poesía era moi bonita porque ademais está musiqueada por Suso Bamonde e cantaban a Fuxan os ventos e nos seus últimos párrafos decía: Galicia é o que vemos, a terra, o mar e o vento, pero hai outra Galicia que é a que vai no sentimento. Galiza somos nós, a xente e maila fala. Se buscas a Galicia, en ti tes que atopala. Digo estes versos porque estes versos, efectivamente, a todos os galegos nos fan sentir moi galegos, pero que se poden levar ao día de hoxe, son moi apropiados precisamente para Suso. Suso leva Foz no seu corazón. Suso, como dixeron aquí todos os ponentes, evidentemente, falar de Suso é falar de Foz. Dentro de Suso, hai unha pequena rapadoira, dentro de Suso hai unha pequena basílica de San Martiño, seguro que un portiño de nois, unha lancha de vela, seguro que unha frouxeira e algunha xógara tamén de San Pedro de Cangas. Seguro que todos os sitios de Foz están representados no corazón de Suso. Por iso que, moitísimas gracias, Suso. Decía tamén outro bo amigo que tamén tuve o placer de conocer en Madrid,
que era Ónega, que se falou aquí del, e decía que se queres conocer Foz hai que falar con Suso. Dixo aquí, precisamente nesta mesma casa, o día que nomeamos fillo de dilecto a Suso. E é certo, é Suso do Bahía, é Suso de Foz. Aló por onde vayas, se falas de Foz, evidentemente, pois pregúntanche como está Suso do Bahía. Por iso que o noso máis rendido homenaxe, dende logo, é un placer hoxe estar aquí. Compartín con Suso moitos momentos, con ele e cos seus amigos, e dende logo que iso queda sempre no meu corazonciño personal, pero como voceiro político, pois evidentemente, pois agradezolle o seu rigor durante todos estes anos e o seu bo facer, o seu bo traballo por Foz. E que decir de Xoán Ramón Fernández Pacios, además, como somos veciños de barrio, pois a verdade é que tanto a súa familia como está aquí, a seu irmão Nacho, os seus pais, a filla e a toda a familia, pois a verdade é que é un verdadeiro placer. Eses mesmos valores que tiña Suso, pois os vai a ter o seu sucedáneo. Evidentemente é un grandísimo historiador, pero está claro que Juan Ramón, pois ten eses mesmos valores dentro del e vai a ser pois un excelente cronista oficial. O sea que moitísima sorte, moito ánimo e aquí nos tes, Juan Ramón, para todo o que necesites, mas vai ser ao revés. Aí te temos para todo o que necesitemos nós. Moitas gracias. Gracias, Javier. Ten a palabra polo BNG voceiro Francisco Javier Fanego Bermúdez. Boa tarde a todas e a todos, benvidos. Diante de todo, pois queremos reincidir no agradecemento pola valiosísima tarefa de Suso do Bahía durante e ao longo de toda a súa vida e tamén durante todos estes anos como cronista oficial de Foz. Un traballo exemplar para a nosa cultura, a nosa historia e, como non, tamén polo noso idioma, que desenvolveu con excelencia e que deixa pegada da nosa historia. Aledámonos de que Xoán Ramón Fernández Pacios aceptara a grande responsabilidade de sustituir a Suso Fernández e a dar continuidade ao traballo de poñer en valor a nosa historia e a nosa identidade como pobo. Moi agradecidos pola túa disponibilidade, Xoán. Pola nosa parte, a súa escolla é sobradamente merecida. Confiamos en que é un excelente sucesor. Parece ser que Cicerón dixo que a primeira lei da historia é non dicir nada falso e non temer confesar a verdade. Temos a seguridade que isto será perfectamente cumprido polo noso novo cronista oficial. Cremos tamén que tanto o traballo de Suso como o de Xoán Ramón permitirá dar sentido ao que si dixo Castelao. A cidade cree que fora dela non hai máis que paisaxe, patacas e leite. Ignoran que tamén existe unha cultura nobre, antiquísima e insobornable. Parabéns e obrigados, señores cronistas. Agradecer tamén á área de cultura do Concello de Foz todo o traballo para organizar este acto, así como a banda municipal e tamén a todos os traballadores involucrados dun ou doutro xeito nel. Moitas grazas e boa tarde. É o turno de Víctor Couto, voceiro de Foz Plataforma de Futuro. Gracias. Boa tarde a todas e a todos. A verdade é que, falando en último lugar, poucas palabras xa me quedan que decir. O que sí que nos quedou claro, en referente a Suso, é que é coñecido de sobra por todos aquí presentes polo gran persoa e polo seu traballo e dedicación para este Concello, que impulsou a nosa cultura dende aquela primeira libraría que se abría en Foz, e que foi achegando xeración tras xeración. Un gran referente para o novo cronista, xa que sempre se achegou a todos os sectores veciñais, dende a xuventude aos máis maiores, tamén axudado do seu ámbito familiar, o cal sempre estivo moi involucrado con el. A súa librería, o seu traballo diario, fai posible que a historia da nosa vila siga presente na actualidade. Con el, déixanos unha herdanza moi enriquecedora en forma de escritos e citas destacadas. Cronista oficial durante moitos anos, queda con unha marca diferenciadora
e notable para sempre. Agora, tócalle seguir nesta dinámica de crecemento e cultura a Xoán Ramón, recoñecido por ser artífice de diferentes citas e documentos relacionados coa nosa vila e comarca, donde a xuventude ali estaba presente. E precisamente neste ámbito gustaríame facer un pequeno inciso, xa que este colectivo é onde se ve a figura dun cronista oficial, como unha persoa amante da historia da nosa vila, que transmita os valores culturais e sociais que tanto se precisan nestes intres e que debemos facer chegar ás novas xeracións que venen detrás. Ninguén como a ti, Xoán Ramón, para exercer tal labor de divulgación cultural. Dende aquí, gracias a ambos os dous por facer deste Concello cada día que pasa un pouco máis grande e recoñecido a nivel xeral. Grazas. Sen máis, damos paso á votación a man alzada, como é habitual, desta proposta de alcaldía de nomeamento de Xoán Ramón Fernández Pacios como novo Concello de Foz. Votos a favor? Queda aprobada, por tanto, por unanimidade. Noraboa, Xoán Ramón Fernández Pacios. Noraboa. O alcalde valle impoñer a continuación a Xoán Ramón Fernández Pacios a medalla oficial de cronista do Concello de Foz. Medalla e título son os atributos que confiren a Xoán Ramón, a parte da votación, hai que decilo, por unanimidade das forzas políticas do Concello, que sexa o cronista oficial. Ese é o título que o acredita. E o alcalde vai entregar a continuación un ramo de flores a doña Amalia Pacios, mai do novo cronista oficial. E a continuación anea a filla de Xoán Ramón. Despois deste pleno en todos os extraordinario en todos os sentidos, no que se mencionou a Manuel María, a Cicerón, a Castelao, os libros, a Suso e a Xoán Ramón vai falar por primeira vez como cronista oficial para todos nós. Ben, tedes que perdonar se me poño algo nervioso, porque ata agora o único que recibira na miña vida eran 2 medallas, unha para cada ollo. E, bueno, todo o que acabo de recibir agora, a verdad que ensayei na casa, e salíame ben, pero, bueno, os nervios traicionan sempre. Señor alcalde, autoridades, amigos todos. Cando me pediron que fixera un discurso, pensei en articulalo en 2 partes. Unha parte para dar as grazas a todos os que fixeron posible que eu sexa o que son agora, e outra parte para explicarvos como me sinto, como son e o que quero facer.
Así que empezaremos por dar as grazas. Señor alcalde e membros da Corporación Municipal, a todas e a todos vostedes quero darlles as grazas. Darlles as grazas por pensar en min de maneira unánime e conxunta, sen crispación algunha, para ocupar este cargo de cronista oficial de Foz. Empresa, nacios, por todo o amor, o esforzo realizado para que eu pudese chegar a donde estou. E máis tamén as grazas por todo o traballo que ainda lles estou a dar. Sí, é moito o traballo que lles estou a dar. Quero dar as grazas aos meus fillos, ao Xío, que non puido asistir, a Noa, por toda a comprensión que tuveron con este seu pai que se pechaba a ler papéis vellos e lles contaba historias dun Foz que nunca coñeceron. Dar as grazas a todos os amigos e amigas que fun capaz de facer e conservar, que é o máis importante, ao longo da miña vida, que si ben son poucos, debo decir que son dos mellores. Grazas por todo o que me levan aguantado, porque eu sei que non son fácil de aguantar, e por non facermos saber nunca. Dar as grazas tamén á representación de amigos do Concello de Mondoñedo, onde traballo, que me sufriron e me sufren, porque cada vez que necesito algo, ou coido que o Centro de Interpretación do Camiño Norte necesita algo, non paro hasta conseguirlo. A súa axuda facilitoume enormemente o meu traballo e por iso lles dou as grazas. Tampouco fai falta que lles digades á corporación o pesado que son. Non quero esquecer dar as grazas a eses mestres académicos que me intentaron ensinar e aos non académicos dos que tanto aprendín. De todos eles, sinalo a uns poucos nada máis para non facer moi longo este discurso. Empezarei por don Enrique Calpardo, o arquiveiro catedralicio de Mondoñedo, que inculcou en min a paixón e o amor polos papéis que conteñen a nosa historia. Con el teño pasado moitas tardes nas que, como unha máquina perfectamente engraxada, el falaba e eu aprendía. Sinalo tamén a esa persoa que foi quen de ensinarme quen era quen en Mondoñedo, pois coñece todos os nomes da intrahistoria mindoniense. Estou a referir ao meu gran amigo Andrés García Doural, que, inda que sei que detestas estes recoñecementos públicos, sei que este ben o mereces. Mas tamén tiven mestres focegos. Non son eu o que vai abrindo o camiño, simplemente sigo o que me trazaron os estudos, por exemplo, de don Ramón Salgado Teimil, ese mestre namorado da historia de Foz, que soubo transmitir saber aos seus alumnos e historia aos que viñemos moito máis atrás. Sigo o camiño trazado polo primeiro cronista oficial de Foz, por Suso Fernández e tamén por Antón Niñe. A eles úneme unha fonda amizade e un incombustible amor por este noso pobo. Tamén quero dar as grazas á Asociación Cultural A Pomba do Arco, na que me vinculei primeiro como ponente, despois como socio, despois como membro da directiva, presidente durante unha década, e ora volvo a ser simplemente directivo. Recibín dun ben querido amigo, xa finado, pero non por eso esquecido, o mellor presidente que tuvo a Asociación Cultural A Pomba do Arco, de Xoán Carlos González Basanta, recibín ese cargo e seguimos loitando polo que foi sempre a historia de Foz. E traballar na Asociación Cultural A Pomba do Arco significou saber todo o traballo que leva a organizar un acto como este. Remato co home que me ensinou algo crucial para ser un bo investigador. Ensinoume a comparar.
El mantén que ningunha historia local se pode escribir sen ter en conta o que acontecía nas poboacións próximas e alleas, porque na comparación é onde se demostra se as afirmacións que os historiadores locais fan se manteñen ou non. Iso de comparar aprendino do meu ben querido amigo Xosé María Leal Bóveda, que despois de moito discutir comigo foi quen de inculcarme a necesidade de entender a historia local dentro dun marco nacional e internacional. Ata agora non xo agradecín, pero aproveito o momento. Quero, para rematar, dar as grazas ao pobo de Foz por amosarme o enganado que eu estaba. Cando se fai pública a noticia de que vou ser o novo cronista, eu sabía que os familiares máis directos, algún que outro amigo e algunha persoa das que saludo pola rúa me iban felicitar, pero nunca, sinceramente, nunca pensei que ia ser tan elevado o número de persoas coñecidas e descoñecidas que trato e que non, que tiveron a ben felicitarme. A verdade é que quedei gratamente, moi gratamente sorprendido e agradecido. Grazas tamén a todos os que nos acompañades coa vosa presenza hoxe, arroupando tanto Suso como un servidor neste acto. A verdade é que non podedes imaginar todo emocionado que eu me atopo ahora. Cando Ulises, o personaxe de Homero, marcha da guerra de Troia para a súa illa, para a súa Ítaca, o fogar, pouco podía imaginar a odisea que iba a vivir. Un vento dos deuses levouno por moitas illas e nunha delas rematou agasallado pola deusa Calipso. Ali, coa deusa Calipso, comía dos mellores manxares, bebía o mellor viño e era atendido en todas as súas necesidades, mais Ulises non era feliz. Un día, a deusa Calipso preguntoulle cal era a razón da súa tristeza. E Ulises contestou que extrañaba a súa muller Penélope. Calipso, irritada, preguntoulle acaso é máis fermosa que min? E Ulises contestou, non, ti eres a deusa da beleza. Entón, por que extrañas a Penélope? E Ulises contestou, extraño a Penélope, porque Penélope é terra. Penélope é o fogar. Eu son Penélope, e sen Penélope eu non son nada. A Penélope que eu extrañei durante moitos anos era Foz, e como a Ulises quería volver ao lugar onde son, ao lugar sen o cal non son nada. Quería, ansiaba e necesitaba volver a escoitar o bruar do mar de Foz, tolear co nordés, sentir a terra, ou ver como as ondas do mar infinito morren nas areas focegas mentres bican os meus pés. E aquí estou, no mesmo lugar que me viu nacer, onde me criei, onde vivín e vivo, e onde, e agardo que pase moito tempo, poderei descansar. Mais tamén como a Ulises, eu coñecín a Calipso, que me engaiolou, me engaiola e me enfeitiza. O único lugar onde son capaz de non extrañar a Foz. Ali, a ese lugar, leváramos ventos desta odisea, e ali embarranquei. E ali, namoradamente, me quedei. Estou-me a referir á cidade de Mondoñedo, onde un vento me trouxo, e onde, se un mal vento non me leva, rematarei a miña vida profesional. Din, isto pasa por saltarse, en iso nos parecemos moito o meu predecesor e eu. Os dous fomos capaces de compartimentar o noso corazón. Unha parte para Foz, unha parte para Mondoñedo. Din na cidade a Paula que Suso do Bahía decía, e debe ser verdad porque xo oín varias veces, algo que me vou permitir parafrasear. O noso cronista decía, se algún día desaparezo
e non me atopades. Se me buscades polas baratas, polo prado de Ramos, pola Rambla, pola sombra do Caritel, polo Ouro ou polo Masma, e non aparezo. Non desesperedes, mirad en Mondoñedo, ali estad. E hoxe, amigos e amigas, cando non podía ser máis feliz vivindo en Penélope e traballando en Calipso, os deuses da fortuna tiveron a ben sinalarme para tomar o temón deste barco, que é representar Foz, exercendo o cargo de cronista oficial. Temón que durante 20 anos levou un lobo de mar da cultura focega, o noso capitán Suso de Foz. De aí que eu diga que asumo esta tarefa con prudencia e respecto. Se me preguntades que iniciativas teño para levar a cabo como cronista, podo respondervos con mentiras ou ben decir a verdade. A verdade é que agora mesmo non o sei. O único que sei e teño claro é que cando o profesor Leal Bóveda lea a súa tese doutoral, toda esa información referente á pesca, tráfico marítimo, ataques corsarios que tuvo que consultar relativa ao Concello de Foz, acabará, queiras ou non queiras, Chema, acabará aquí, en Foz, para uso e disfrute de todos os investigadores. E digo máis, ao mellor me atrevo e intento que toda a documentación dende os portos de Cariño e Terribadeo e a vinculación deses portos coa capitalidade de Mondoñedo, toda esa documentación acabe aquí. Pero non te preocupes, xa o discutiremos ti e eu e unhas botellas de albariño, que é a mellor forma de discutir. Como vos digo, non sei o que vou facer. Sei, iso sí, que xa hai moito feito. Labor que emprendeu o meu predecesor, e xunto a él, outros moitos e moitas, que tomaron como propia a labor de documentar e investigar no noso pasado, no pasado do noso Foz. Tal vez, e digo tal vez, porque poido estar equivocado, teñamos menos historia que as vilas de Viveiro ou Ribadeo, tal vez. Teñamos menos historia que a cidade de Mondoñedo, pero que si vos podo asegurar é que toda a historia que Foz ten é nosa. E nesa nosa historia están os homes e as mulleres que nos precederon, que nos marcaron o camiño, que levantaron os muros que nos lindan, que construíron as pontes que nos unen, que fixeron de nós o que nós somos. Nesta nosa historia están os homes e mulleres que olen o sal do mar, as baleas do Prado de Ramos, a sardiña da Ribeira, a chicharro lañado, a chícaros no lombo, a carpintería de Ribeira, a pinos e madeira serrada, a cacholas de piñeiros do Santo, a millo, a leiras cheas de pataca. E hoxe algúns non, todos debemos ulir e ulimos aluminio reivindicativo. Nesta nosa historia viven homes e mulleres levantando os castros, os castelos señoriais, as casas labregas, as casas dos mariñeiros colgadas sobre da ribeira e as igrexas que rexirán as nosas vidas. Nesta nosa historia están os mesmos homes e mulleres que cincelaron as pedras da primeira catedral de San Martiño, ese nexo de irmandade que une o antigo e o novo Mondoñedo. Esta nosa historia está bañada co sangue de moitos focegos, obrigados a loitar en lugares alleos. En Cuba, Veracruz, Arxel, Flandres, en Trafalgar, teñen morto focegos en guerras que non eran nosas. Guerras que deixaron viúvas cargadas de fillos, mulleres de negro, de vaguas salgadas que foron capaces de sacar adiante os seus fillos, roubándolle horas o sono, aforrando e sacando de onde non se podía sacar, loitando cando a loita semellaba inútil. Deses ventres femeninos e de muller, deses ventres rexos e fortes, veñen as nais que nos pariron a todos nós. Somos
o que somos, porque vimos de onde vimos, e só coñecendo o noso pasado, a nosa historia, poderemos estar orgullosos do que fomos, e no orgullo do que fomos atoparemos o orgullo do que somos. E que somos? Somos un pobo con moita historia, porque cada persoa que nos precedeu escribiu unha páxina nela e correspóndenos a nós, agora, buscala, recompilala, protexela e comunicala. Mais tamén correspóndenos a nós ser unha páxina máis desta nosa historia. Encargareime, se todo vai ben, de buscar, de recompilar e de difundir a nosa historia, para que todos nós nos sintamos orgullosos do que somos, focegos e focegas. A iso sí me comprometo, a loitar, a partir má alma na defensa e no crecentemento da nosa historia. E agora que vexo como Penélope, ou seja, Foz, premia aos que loitan por ela, como é o caso de Suso, podo vos asegurar que navegarei polos mares de papel buscando todo aquilo que teña sabor a Foz. Eu, como vedes, son un home partido, un home roto, dividido entre o cariño inconfundible por Calipso e un amor incendiario e inquebrantable pola miña Penélope. Volvo ao principio, voume como vin, dando as grazas ao meu predecesor, a Suso, por todo o que nos leva regalado, por todo o que leva traballado por nós e por ese impagable amor polo seu povo. Grazas tamén aos membros da Corporación Municipal Focega por este regalo co que me comprometo, agardando estar á altura de todo o que se me pida. A miña familia, amigos, compañeros e compañeiras, ao pobo de Foz. Moitas grazas. Quedannos dous remates musicais, pero antes eu teño que decir que queremos e coñecemos a Xoán Ramón Fernández Pacios. Pero aínda que non o quixéramos e aínda que non o coñecéramos, no seu discurso atopamos a razón de que todos os políticos de Foz, por unanimidade, o consideren o cronista oficial apropiado para Foz. Verdadeiramente é propio dun historiador buscar miles de anos atrás, mesmo na lenda, o paralelismo dos amores que poden tirar dunha persoa, pero chamoume a atención o amor incendiario e inquebrantable pola súa terra, pola súa Penélope Ítaca, frente que era deusa da fermosura, seña do ámbito que sexa. Noraboa a Xoán Ramón Fernández Pacios, que será profeta na súa terra como Suso o foi, e por eso vai sonar, por eso ten que sonar música para destacar o que aquí acabamos de escoitar. E imos a escoitar agora a balada galega Negra Sombra, letra de Rosalía, música de Xoán Montes, con Felipe Sánchez, director da Escola de Música, cantando o texto e interpretando a banda de música de Foz que dirixe Pablo Campo.
hai voces que nos trasladan e que nos chegan ao corazón da profesionalidade e tamén é merecido recoñecelas por como colaborou connosco, por todo o agarimo que lle dedicou a este acto, por como trasladou todo o que viveu con Suso e por como pon en valor a figura que escollimos unánimemente pola Corporación Municipal como o noso guía neste devir, nesta crónica continua, nesta historia continua que vamos facendo día a día no Concello de Foz. Así que, Xulio Xiz, agora este é o teu recoñecemento. Un que participa nestes actos porque quere, peta e dá gana, como decía Celso Emilio Ferreiro, e porque ademais disfruta facendo máis cando se trata de amigos polo medio. Gracias, señor alcalde, gracias, Foz, por este agasallo. E eu iba a transmitir agora o agradecemento da organización a todos vós por estar hoxe aquí e agradecemento meu tamén por todos eses mesmos motivos. E pensando que ora ven o himno e que despois do himno non é xeitoso decir nada, vamos a escoitar o himno. Pero antes, decirvos que hai unha carpa aquí no exterior onde o Concello de Foz nos invita cando este acto remate a un viño galego no que participaremos a continuación. Pero vamos ao himno. E vamos ao himno que vai poñer xustísimo punto final a este acto que hoxe celebramos aquí na honra de dous homes que teñen dedicada a súa vida a Foz, que eu creo que o máis grande que pode facer unha persoa nesta terra é dedicarse ao máis cercano, porque a fin de contas hai esa, moito máis que teoría, de que o local é o universal cando sabemos darlle o nivel axeitado. E só quero decir que cando escoitedes o himno, pensade que o himno fala dos vós e xenerosos, pois como mínimo aquí tedes dous independentemente de todos os valores que calquera de nós poida ter, dous vós e xenerosos de Foz, que foi cronista oficial durante 20 anos, pero coa vida dedicada a Foz o seu espallamento, novo cronista oficial que chega ao cargo con todos os deberes feitos para ser tamén xa un grande de Foz. Gracias a todos, noraboa a vos, e que sone o himno que especialmente vai sonar para vos os dous. E que viva Foz!